Tenga palabra doña Yolanda Díaz. Señora presidenta, verdad é que o señor Feijó vai mudando o argumentario. Falar con tanta frivolidade de Alemania, do Este, do Muro de Berlín, de verdade, merece vostede un suspenso, señor Feijó. Un auténtico suspenso pola frivolidade coa que está a falar. Pero mire, señor Feijó, eu aquí estou democráticamente porque me votaron os galegos e as galegas. Igual que vostede, democráticamente, por moito que lle moleste, por moi comunista que eu seña e por moito que vostede pensa que a Cámara esta é súa. Eu xa sei que vostede pensa eso. Pero mire, señor Feijó, está mentindo. Primeiro, os datos da EPA do primeiro trimestre non din que baixaron os fogares con todos os membros en paro. Di exactamente o contrario, que subiron en 6.100 fogares que teñen todos os seus membros en desemprego, señor Feijó, perto de 95.000. Siga mentindo, señor Feijó. Datos da EPA, señor Feijó. Aquí está vostede. E siga a ser unha das comunidades no primeiro trimestre que está perdendo postos de traballo, señor Feijó. Non minta. E efectivamente, a EPA, se fora un poquinho riguroso, vostede que presume de Europa, debería ser a enquisa que manexara. Digo por rigor, non por nada máis, por puro rigor, señor Feijó. Pero mire, falando dese emprego neto que vai crear vostede, o seu consellero de Industria, o do Industria 4.0 e demais, eu que veño de Ferrol, sei de que falo, señor Feijó, ven prometendo a creación de 55.000 postos de traballo. Ao ritmo que vostede propón esa creación de postos de traballo, nin en dous séculos somos quen de conseguilo, señor Feijó, porque outro dos seus rankings, que tamén o reflicta a EPA, é que vostede conseguiu duplicar exactamente a destrución de emprego industrial do conxunto do Estado. Exactamente perdemos en Galicia, dende que vostede está, 55.000 postos de traballo industrial. Exactamente o 28%, señor Feijó. Siga mentindo, pero o que máis me preocupa non é Alemania do Leste, nin Billy Wilder con 1, 2, 3, señor Feijó. O que me preocupa é que vai facer vostede para cambiar a realidade deste país. Vai facer algo ou vai seguir destruindo ao noso povo, señor Feijó?